Imos falar, Rocío, do que nos impactaba esta semana aí no centro da cidade de Ourense, que era ese roubo dunha furgoneta de reparto, e de repente esa persoa que collía a furgoneta e comezaba unha fuxida de 10 minutos, atención, onde bateu un auténtico récord, casi un delito por minuto. Mirade, o primeiro, roubo con violencia, colleu aí a furgoneta e marchou empurrándolle as persoas. Non só iso, empezou a esquivar estes coches e saltou o semáforo en vermello, así que xa falamos doutro delito que é condución temeraria. Segundo poidamos saber, este home non tiña permiso de carné, outro delito, e aquí o vemos ca porta aberta e ademais, segundo, trascendeu baixo a influencia das drogas. E por riba, cando deteñen os axentes, desobediencia, non quere baixar da furgoneta e mesmo teñen que apuntar coa pistola. O tipo non quería baixar nin para atrás. Desobediencia, atentado contra a autoridade, porque foi batendo contra todos os coches policiais que se lle puxeron diante, e non só coches policiais, tamén todos os vehículos que polo centro de Ourense o martes pola tarde non eran poucos, foi pillando e foi basicamente desfacendo. Como digo, unha persecución de case 10 minutos, 7 delitos os que se enfronta este home, así que sale casi a un delito por minuto, Rocío, e iso que o tipo xa viña de onde viña, non? Dende logo que sí, este home está en liberdade, pero é que xa viña de prestar declaración por un delito ese mismo día, por un roubo de máis de 400 euros. Dende logo, mi madriña case non lle chegaba o tempo do día para todos os delitos que contaches. Espiño, imos a falar xa con Roberto González do SUB de Ourense, do SUB de Galicia. Roberto, moi boas tardes. Hola, boas tardes, gracias por contar connosco. Bueno, Roberto, moitas grazas por atendernos, por suposto que sí, nos acabamos de ver este caso que nos chamou tanto a atención e tamén nos chamou moito a atención pois que este home, con todos os delitos que acabamos de comentar, só estivera unhas horas prestando declaración e despois quedara en liberdade, non? Sí, a verdade é que a nós tamén nos chamou a atención porque hai que, en primer lugar, pôr en valor o gran traballo dos axentes, tanto de paisano como uniformados. Montouse un rápido dispositivo de seguridade que culminou pois ca detención desta persoa, como se ve nos vídeos. Foi unha actuación que finalmente rematou sen ningún tipo de dano persoal. Foi de milagre porque na zona universitaria por onde transcurriu parte desa persecución, esta persoa con ese vehículo de grandes dimensións non tivo ningún reparo en subir a acera, en dar constantes cambios de dirección para tratar de que non fose retido. Eso provocou que xente pois lanzándose cara aos lados, incluso danou varios vehículos, unha moto que estivo a punto de atropellar o seu conductor. A verdade que foi unha escena de película. Chámanos a atención pois que efectivamente despois de sair en liberdade por outro feito, por un delito de hurto dun obxecto de 4.500 euros, pois que despois desta imputación e destes feitos tan graves que puderon acabar ca vida dun axente ou dun cidadán, pois que este outra vez de novo en liberdade. Claro, Roberto, saía do xulgado, cando saía do xulgado acontece isto, volve ao xulgado, volve a quedar en liberdade, neste caso a Fiscalía non solicita prisión. Eu creo que estamos falando casi dun récord, porque 7 delitos que se lle imputan en casi 10 minutos, bueno, impresionante. Pero gustaríame preguntarche, Roberto, cal é o máis penado? Cal foi o delito máis grave que se lle acusa, que se lle imputa a este home? Dos 7 que acabamos de escribir, cal sería o peor de todos para entendérmonos? A ver, unha das imputacións é o roubo con violencia ou intimidación, e tamén o delito de atentado. Nunha das ocasións, un dos axentes tamén puxose cando o vehículo estaba parado e xa estaba nunha esquina, tratou de abrir a porta e arrancou casi o atropela, igual que lle pasou ao repartidor na avenida de Santiago. Co cal, tanto o roubo con violencia como o delito de atentado son os delitos máis penados. Bueno, creemos que de alguna forma que tanto a Fiscalía como neste caso a Xuiz de Instrucción número 2 de Ourense pois reflexione sobre que este tipo de delitos esta persoa con esta situación, con numerosos antecedentes, un toxicómano cunha adicción grande ás drogas e que seguramente vai volver a delinquir en breve, e delitos deste tipo pois é un perigo para a ciudadanía. Roberto, eu non sei se coñeces ti algún caso semellante dunha persoa que cometera tantos delitos en tan pouco tempo aquí en Galicia. Bueno, seguramente hai, porque cando se fai unha investigación judicial ou policial
ao final pois sempre hai delitos conexos, obviamente non poden ser de máis gravidade que este, pero cunha espectacularidade como foi este suceso e sobre todo que puxo en risco a vida de moitas persoas. Aquí hai que tamén agradecer a colaboración cidadá. Houve unha persoa que no primer momento alertou ao 091 e perseguiu de preto a furgoneta e tamén pois fixo posible que ese rápido dispositivo que se puxo en marcha e que fose indicándonos en todo momento pois por onde iba o vehículo, co cal a colaboración cidadán foi moi importante. Roberto, vese perfectamente nese vídeo que emitimos aquí no Hora Galega como un coche vermello que está detrás da furgoneta comeza a perseguilo e efectivamente sempre dicimos que a colaboración cidadá sempre máis que importante, pero iso hai que sumarlle o traballo espectacular unha vez máis da Policía Nacional. Neste caso, por sorte, falamos de que non houbo ningún tipo de feridos e a cousa pintaba bastante mal. Roberto González, Sindicato Unificado da Policía en Galicia, moitas grazas por estar unha vez máis connosco aquí no Hora Galega. Gracias a vos por darnos un saudinho. E logo.